boa tarde e grazas a todas por estar aquí. Bueno, hoxe temos este acto porque mañá é o 25 de novembro, ainda que nos gustaría que o 25 de novembro fora todos os días do ano, pero é o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as mulleres, porque, segundo a ONU, ata o 70% das mulleres sofren violencia nas súas vidas. Porque na última década contabilizáronse 800 crimes no Estado español, 48 no último ano e 6 en Galicia. Tamén foron asesinadas 46 menores na última década en España, cifra oficial, na realidade dobra o número. Segundo os datos do Ministerio, o 21%, unha de cada cinco das mulleres de entre 16 e 24 anos sufriu violencia por control. En a franja de entre os 12 e os 24, o 3% foron golpeadas, o 8% intimidadas e o 6% mantiveron relacións sexuais non desexadas. Hai dous aspectos imprescindibles nos que hai que traballar para evitar todas estas cifras que nos producen arrepío, que son a prevención e o tratamento coas mulleres que demandan axuda. O 70% das mulleres recoñece que o recurso máis importante sería o apoio psicolóxico, e non se dá. Evidentemente é o que menos se dá de todos. Faltan protocolos de coordenación nos servizos aos que teñen que acudir as mulleres maltratadas e é imprescindible incorporar a perspectiva de xénero na formación das profesionais da abogacía, na formación das profesionais da sanidade, da psicoloxía, do ensino e do xornalismo. Como xa sabemos, a lei actual elimina as materias transversais de igualdade e tan só de centros educativos voluntarios que están traballando a igualdade. Debemos porfiar para que non só sexa a denuncia a única canle para poder defender as mulleres, porque como ben di a presidenta de Chile, Michelle Bachelet, a igualdade de xénero ten que ser unha realidade vivida. E para falar destas cousiñas, trouxemos hoxe a dúas poñentes, feministas as dúas, bueno, que elas vos van a falar do que elas queiran, Lola Ferreiro e Iria Vázquez. Lola Ferreiro Díaz, perdón, e Iria Vázquez Silva. Pois deixo-vos con ela. Quen quer empezar? Bueno, pues boa tarde a todas e a todos. A ver, nós, Iria máis eu, decidimos darlle a isto un formato un pouco máis alternativo que o clásico de que nós aquí falemos e logo vos preguntedes, porque nos parece como máis acaído e sobre todo moito máis feminista. E entón, como nos gustaría que participase desde o comezo, eu vou empezar facendo unha pregunta ao público aquí presente, que nos vai servir tamén para canalizar a cousa. Vamos a ver, eu vou vos pedir que digades a primeira imaxe que vos veña á cabeza sin pensalo nada cando eu pronuncie as palabras violencia de xénero. Que imaxe se vos ven á cabeza? Meu pai batendo a miña nai. Teu pai batendo a tua nai? Que máis? Unha bofetada. Unha bofetada. Humillación. Unha humillación. Acoso sexual. Acoso sexual. Delante das nenos. Unha muller asustada. Unha muller asustada. Vedes que se eu fixera esta pregunta, é dicir, se a mí me tuveran convidado a un foro falar deste asunto, pois hai 20 anos, por exemplo, e eu preguntase que vos ven á cabeza cando digo violencia de xénero? Pois a mellor a mitad da xente diría mande. Iso quere decir que o término violencia de xénero generalizouse bastante, agora mesmo a todo mundo lle sona a palabra cando se pronuncia, e isto non era así hai 20 anos. Algo avanzamos, pouco, vamos a ver que pouco, pero algo, por algo se empeza. Vamos a ver, no imaginario social, que é o que acabades de expresar vos aquí, a violencia de xénero identifícase ca violencia física en todo caso, ca labazada, ca paliza, en fin, co asesinato, que é a expresión máxima
da cousa, algunhas veces tamén con violencia psicolóxica, sempre que sexa moi grave, unha humillación, un insulto tremendo, etcétera, etcétera, e evidentemente todas esas cousas son violencia de xénero, lóxicamente. Son as formas máis graves de violencia de xénero, pero tamén as menos frecuentes, e isto ten que estar clarísimo. É dicir, é un escándalo absolutamente intolerable desde o noso punto de vista a cantidade de mulleres asesinadas nestes últimos anos, no que vai de ano, no que vai de mes é terrible o asunto, e polo tanto lóxicamente isto hai que denuncialo e tal, pero convén tamén facer fincapé noutra serie de formas de violencia que son as que levan aí, son as que rematan con ese problema, son as que explican porque unha muller en situación de maltrato grave non é quen, e realmente non é quen, de tomar medidas para protexerse, para marchar, para denunciar, para non sei que, para non sei cuánto. Todas estas cousas suceden porque moito antes de que chegue a primeira bofetada ou o primeiro golpe pasan outras moitas cousas na vida privada, pero tamén na vida pública. E por eso nos gustaría empezar, por exemplo, dicindo uns datos que a nosotras nos parecen abraiantes, algúns datos así extraídos, non dun estudo. Por exemplo, no ano 2008 fíxose no Estado español o primeiro e único, e isto é importante, o primeiro e único estudo serio sobre violencia na universidade, nas universidades do Estado. Foi un estudio moi riguroso que se fixo por varias profesoras. Rosa Valls era a que coordinaba este asunto, pero fixadevos ben, foi cofinanciado e un dos organismos financiadores foi o Instituto das Mulleres. Fixadevos ben, de todos os estudos e proxectos aprobados polo Instituto da Muller, que foron desde 1983 687, só 35 foron sobre violencia de xénero, e só un foi sobre violencia de xénero nas universidades. E isto é unha expresión de violencia de xénero en si mesma, estrutural. Por qué? Pois porque nos deprivan as mulleres de saber o que nos está pasando, dun xeito serio, dun xeito organizado, e dun xeito que nos permite identificar tamén as causas, non? Bueno, pues os resultados deste estudo, bueno, o estudo é amplo, ten moitísimas datos, etc., pero eu escollín algúns para citar para que vexades como nos teñen e como está o imaginario social a este nivel. O estudo foi feito entre alumnas da universidade, profesoras da universidade e persoal de administración e servizos da universidade tamén, todos mulleres. Bueno, pues, por exemplo, o 25,4% das mulleres, é dicir, a cuarta parte das mulleres que se entrevistaron, que era unha mostra representativa, evidentemente, do conxunto, non consideran que sexa violencia de xénero recibir chamadas, correos electrónicos ou cartas malintencionadas insistindo en que teñen unha relación con que lla manda. Isto non é violencia de xénero, e é unha situación de acoso flagrante. Non lle chaman violencia de xénero. O 33% non lle chaman violencia de xénero a que lles exixan saber onde e con quen están en cada momento. É un control deste tipo. Non o consideran violencia de xénero. O 26% non consideran violencia de xénero que a súa parella faga observacións desagradables sobre a súa imaxe física, ou ben sobre o corpo, ou ben sobre a roupa, ou ben sobre o peinado, ou ben sobre todas esas cousas consideradas en conxunto. E o 26,9%, polo tanto o 27%, non consideran violencia de xénero que critiquen ou desprecen o que fan as súas parellas masculinas, neste caso. Polo tanto, hai máis dunha cuarta parte da poboación universitaria do Estado que non considera violencias de xénero expresións que xa son visibles para outra xente. Evidentemente, cando nos leva a parar, non? O impás emocional que provoca. Por outra parte, das mulleres que estiveron algunha vez en situación de violencia grave, física, física, psíquica ou sexual, estamos falando, polo tanto, do que decíades vos, de palizas, de lavazadas, de insultos, de humillacións,
ou de abusos sexuais de calquera tipo, pois de todas as que estiveron nesa situación algunha vez, só o 21% lles chama así, violencia de xénero. Só o 21% ten consciencia de que iso é violencia de xénero. O 37% creen que non o é, e o 41% non saben dicir se lles pode chamar tal cousa o que lles pasou. Bueno. E por último, e este dato é fundamental, o 24% destas mulleres non tuveron a oportunidade de falar deste asunto con ninguén. E podo vos asegurar que emocionalmente é demoledor este asunto. Quero dicir, o mínimo, cando pasan cousas destas é cuando menos ter con quen falalas, ter quen nos escoite, quen nos comprenda e quen nos axude de alguna maneira, da que sexa, da que poidan. Pois o 24%, polo tanto a cuarta parte, non tiveron esta oportunidade. E é certo, é dicir, non hai dispositivos abondos, non hai profesionais abondas, hai moitas menos das que había, por exemplo, hai 4 anos. 4 anos hai que gobernan no Estado o FASIO, 4 anos. Parece que levan 15, pero levan 4, escasamente. Por lo tanto, nestes 4 anos, o desmantelamento foi total, e no país máis porque levan 8. O sea, estamos falando de cousas tan sangrantes como estas. Por exemplo, os datos deste estudo, ou parte deles, ou os máis expresivos, se queredes, parece lógico e razonable, verdad, que no seu momento fosen informados a cidadanía polos medios de comunicación, verdad? Pois nadie se enterou desto, nadie. Bueno, nos enteramos 4 porque estamos locas, somos feminazis, pero nada máis. Entón, o tratamento informativo que se fai da violencia de xénero por acción cando informan e por omisión por non informar é outra sorte de violencia simbólica neste caso, da que Iria tamén ten algunhas cousas que decir importantes, non, Iria? Bueno, pues como dicía Lola, como tratan os medios de comunicación a violencia de xénero, poderíamos dicir, e así nos anos 70 comezaron a dicir, cando se comezaron a facer os estudos sobre como tratan os medios de comunicación as mulleres, que son estudos bastante recentes, chamáronlle aniquilación simbólica, que é unha palabra moi forte, pero eu creo que moi gráfica, moi expresiva do que fan os medios de comunicación con calquera información que teña que ver coas mulleres. Por unha parte, todo o que ten que ver coas mulleres está infrarrepresentado nos medios. Os estudos que hai a nivel do Estado español, pois, bueno, pois algún estudio que se logo vos interesa, pois pode dicir, se chama en catalán, Género e Información, e analizaba dos xornais de grande tirada, no contexto do Estado español, pois, só analizaba os nomes propios, non? De todas as noticias, de todo o xornal, pois só o 11,8% deses nomes son nomes de mulleres. Isto é de finais dos 90, este estudo. A todo agora, os novos que se fixeron, vai por aí máis ou menos. Só 11% das noticias, 12% das noticias son protagonizadas por mulleres. O cual está claro que todo calquer asunto que teña que ver con mulleres está infrarrepresentado. Pero logo, o que comentaba Lola, como está, cal é o enfoque. O sea, unha cousa é non aparecer, pero logo, cando aparece, como aparece. Eso xa sería o enfoque da noticia, e o espazo que ocupa a noticia. Entón, vinculado un pouco o que se comentaba antes, todas aquelas violencias máis menos, non sei como chamar, máis sutis, non son sutis, pero menos máis invisibles, máis invisibilizadas, máis ben, xa ni sequera aparecen. Quero dicir, os medios de comunicación nunca nos falan daquelas mulleres que acaban lesionadas de por vida, por exemplo. Eso non aparece en ningún sitio. Nin as secuelas psicolóxicas das mulleres, eso tampouco aparece en ningún sitio. Só aparecen os casos máis flagrantes e, ademais, aparecen nunha columna de sucesos, que xa estamos tamén fartas, cansadas de dicir que non é un suceso, teria que ir na portada e na sección principal do xornal, porque non é un suceso, pero non se cumplen os protocolos. Neste caso, por exemplo, en Galicia hai un protocolo, o protocolo de Compostela.
do ano 2004 de como informar en casos de violencia de xénero. Bueno, está moi ben, está sobre o papel, está asinado polo Colexio de Xornalistas de Galicia, pero non se cumpre. Entón, temos as ferramentas, temos identificado o problema, sabemos que como hai que informar neste tipo de casos. O malo é que só se informa dos casos máis flagrantes e ainda por riba non se informa ben. Por que non se informa ben? Unha polo vocabulario. Unha muller morre, unha muller é atopada morta, unha muller, non? Un home, bueno, nunca usan a palabra asasinato. E ademais, moitas das veces, como está redactado o titular, suxire unha certa interpretación ás veces culpabilizadora das mulleres, non? Non presentar a denuncia previa, a veciñanza dicía que ele era unha persoa moi boa, todo este tipo de sensacionalismo, pouco respeto á intimidade das mulleres e das súas crianzas, bueno, toda unha serie de problemas. Nunca se di que a orixe é social da violencia de xénero, eso tamén aparece en todos os protocolos, pero tampouco nunca se di, e tampouco se di o número real de mulleres asasinadas. Como sabedes, bueno, según a lei española, non a galega sí que é máis ampla, se considera violencia de xénero a nivel legal pola lei española o asasinato por parte da túa parella ou exparella. A lei galega, en cambio, é máis ampla, porque tamén comprende violencia económica e non só por parte da túa parella ou exparella, sino, vamos a poñer por caso, aconteceu en Vigo, un home que asasina a unha muller que xerce prostitución. Parece un caso claro de violencia de xénero, non? Ben, eso non aparece nas estatísticas oficiais como violencia de xénero. Vale. Nin tampouco, por exemplo, un caso que aconteceu hai un mes de un home que asasinou a súa exparella e a súa nai, a nai da súa exparella, porque iban xuntas camiñando. Bueno, para as contas oficiais, só unha das mulleres é víctima de violencia de xénero. Co cual, tampouco as fillos e as fillas de parellas neste tipo de contextos. Temos tamén un caso recente en Moraña, Galicia, terrible. Ese asasinato non conta, non aparece contabilizado nas estadísticas oficiais do Ministerio como violencia de xénero. Entón, as 48 mulleres asasinadas que contan nas estadísticas oficiais, en realidade son 80 e pico, 84 máis ou menos. Co cual, nos casos máis flagrantes, nin sequera están ben contabilizadas, nin ben expostas nos medios de comunicación, nin ben explicado, bueno, pois a causa deste tipo de asesinatos. Entón, claro, si isto pasa cos casos máis flagrantes, pois unha das cousas que, preparando un pouco a charla, que máis nos preocupa a nós é visibilizar outros tipos de violencia. Pero, en fin, cando que non está ben explicada a violencia máis brutal, pois nos atopamos un pouco protegidas a todos os niveis. O concretamente habrá cousa de, vamos a ver, cando foron asasinadas estas dúas mulleres, a nai e a filla, non, polo xeito este, eu li un titular que pensei que non se podía chegar. Mira que teño lido titulares escandalosos ao respecto, pensei que non se podía chegar a tanto, porque era mesmo gramaticalmente incorrecto. O titular rezaba: fallecen 2 mujeres por arma de fuego. E dices, comeron e prestou-lhe mal. Claro, porque isto non hai Dios que o dicía, fallecer 2 mujeres por arma de fuego. Por Dios. O sea, un pouquinho de tal. Vale, 2 días máis tarde, porque alguén que eu teño agregado no Facebook colgouno, e entón eu fui mirar a ver, porque o titular era espectacular. O titular poñía: o 70% dos profesores son mulleres. Vamos a ver que quere decir esta fada co asunto. Entón abrí o chisme e fui mirar a ver que poñía. E poñía: o 70% dos profesores son mulleres. E os alumnos destes profesores, sin ademais non teñen alumnas. As mulleres non hai alumnas nos centros educativos, só hai alumnos. E todo isto era para ilustrar que isto era violencia estrutural.
non decía esas palabras, e non puxen un post ali inmediatamente, así rapidamente, dixen, chamase violencia estructural a cousa, que agora vamos precisamente por eso falar dela. E por certo, o linguaxe que emprega a xornalista, que é unha muller, chamase violencia simbólica. Son as dúas, aparecen as dúas dimensións da violencia, non? Entón, a min gustaríame situarme, por exemplo, ou que vos situárades para logo comentar, na pel dunha nena pequena, que non é la niña de Rajoy, ni muchísimo menos eso. Entón, vai unha nena e chega un punto da súa vida cando ten 3 aniños que se escolariza en educación infantil, e a partir de aí empeza un proceso que remata logo xa cando é máis grande no bacharelato, nun ciclo ou donde sexa. Vamos a ver, esta nena evidentemente chega un punto en que nas clases habitualmente a veces lense xornais, novas dos xornais, e aparecen as cousas abordadas así. A nena estuda ciencias sociais tamén, non? E que isto inclúe historia, pero non sabe nunca, porque nadie lle explica nin nada de nada, que, por exemplo, as mulleres descubriron a agricultura. Non sei que pensaría se o soubera, non? Pero as mulleres descubriron a agricultura, mantiveron o lume e cuidaron da prole. Isto as mulleres. Os homes, mentras tanto, lanzabanlle lanzas de chiles aos bichos para cazalos e tal e cual, non? O sea, como moito menos organizado, máis primitivo. Vamos a ver, nós agora a agricultura, nós estamos nun país agrícola e sabemos o que é a agricultura, e de alguna maneira forma parte da paisaxe, traballar a terra, sementar, colleitar, tal, pascual, pero iso é complicadísimo descubrilo. Imaginade que de repente unhas mulleres que vivían en covas, que non tiñan nin casas, nin nada de nada, por observación, descubren que a terra dá cousas e que se as dá, tamén se pode provocar que as dea, tamén se pode tal. E entón, elas descubren a agricultura, polo tanto determinan o sedentarismo e polo tanto a construcción de comunidades, despois vilas, despois cidades, despois tal e cual, e isto non se ensina na escola, nunca. Tampouco se ensina na escola, ou sí, pero mal, que na Idade Media e a partir de aí en diante hai unha figura especialmente relevante no país que é a meiga, bruxa, como lle queiramos chamar, que estiveron sometidas a 2 castigos, un é a morte física, sabedes que as queimaban nas fogueiras, e outro é a morte simbólica. Eran feas, eran malas, eran bichos, facían mal, comían nenos, polo visto, e tal e cual, non? E entón distorsionan absolutamente esa imaxe a día de hoxe tamén, cando a bruxa é en principio unha muller sanadora e por tanto lo sabe todo de ervas medicinais, non? E prepara xa desde aquela altura as súas pocións, os seus infusións, as súas medicinas realmente, que eran as que había naquela época, axudan nos partos, apoia tamén moralmente as mulleres. E todo isto, la bruja es la mala. Estamos sendo nenas da escola. Chega un momento en que na escola deciden que hai que saber que no mundo houve procesos revolucionarios moi importantes, importantísimos. Fixeron xirar o rumbo da humanidade de feito, non? E o primeiro foi a Revolución Francesa e o segundo a Revolución Soviética, e as mulleres parece ser que non tuveron nada que ver con todo iso. A Revolución Francesa empezou con unha manifestación de mulleres cara a Versalles, e a Revolución Soviética empezou con unha manifestación de mulleres en Petrogrado, que é a verdadeira orixe do 8 de marzo, por certo. Logo nos contaron a milonga de la fábrica de Cotton, Textile Factory, etc., que nin houbo máquina, nin houbo incendio, nin houbo fábrica, nin houbo nada. Tras 2 teses de doutoramento feitas por unha delas por unha historiadora francesa e outra por unha historiadora asturiana, descúbrese a verdadeira orixe do 8 de marzo. A segunda das teses ten 17 anos defendida. Sabíais algo desto? Non. Si vos estás entrada Pero tampouco. non só na escola, tampouco nos medios de comunicación, tampouco en ninguna parte, non? Por lo tanto, esta nena sigue sin saber cal foi o papel que xogaron as mulleres nos procesos revolucionarios que cambiaron o rumbo da humanidade. A veces
dice as mulleres ganan menos cartos que os homes por facer o mismo traballo. Concretamente no Estado español, entre o 25 e o 31% menos según a fonte por facer o mesmo traballo. A día de hoxe, non estamos falando da dictadura franquista, estamos falando deste ano, do ano pasado, mellor dito, que son os últimos datos que polo menos teño aí. Que pensará esta nena? Que pensará esta nena deste dato, por exemplo, de hoxe en día, con todo ese lastre que leva de non estar enterada da importancia que teñen as mulleres en xeral e, polo tanto, ela como muller en particular? E será que é o justo? Que é o xusto. Que é o xusto. E se ilustramos con que el hombre es el cabeza de familia y que tiene que llevar el sustento a la casa y una cosa y la otra, ya bueno, entonces habrá que resignarse, non é isto? Por lo tanto, cando ela teña un logro académico, profesional, laboral ou do tipo que sexa na súa vida e o seu compañeiro de vida yo desprece, dirá, iso non será violencia de xénero, non? Isto é porque tamén non quere que me creza eu máis al lado que corresponde. A seguinte pregunta é que corresponde? Exactamente que é o que corresponde que ocurra, non? Vale. Polo tanto, hai toda unha serie de cousas das cales estamos comentando só algunhas ou as máis salientables, que son por un lado o tratamento informativo da violencia de xénero e o non tratamento tamén informativo da violencia de xénero, que é a invisibilización das mulleres na historia, a invisibilización das mulleres na linguaxe e en xeral toda unha serie de situacións directas, de violencia directa, que, por exemplo, eu personalmente agrupo baixo o epígrafe que exageradas sodes. Dentro dese epígrafe collen dúcias e dúcias e dúcias de expresións de violencia de xénero que pouco a pouco van minando a autoestima e a confianza en si mesma das mulleres e que, polo tanto, fan que cando chega o primeiro insulto, o primeiro desprezo ou a primeira lavazada, xa non teña ela recursos persoais para enfrentarse ca situación e, polo tanto, trague. Claro que despois veñen as delegadas do goberno e os delegados do goberno e tal e cual e din de todas as mulleres mortas este ano o 80% non denunciaran. E eu digo, bueno, vamos a aplicar a regla da inversión, que nos aplicámosla moito porque é moi útil, non? Cando teñas dúbidas sobre si algo é desigualdade, violencia de xénero, tal, pregúntate, que pasaría si fuera un home? E ya te sale. Por lo tanto, aquí vamos a invertir tamén a regla. De todas as mulleres asasinadas, porque as mortas puderon morrer dun cancro. Daría para unha conversa si ten algo que ver, por certo. Pero, en todo caso, non é o día hoxe para falar desto. Pero daría para unha conversa, insisto. Pero, bueno, de todas as mulleres asasinadas ao longo deste ano por violencia de xénero, o 20% denunciaran. Que pasou? Que pasou? Por que o Estado anima as mulleres a denunciar e as fai sentir culpables se non denuncian e logo non pon absolutamente todos os medios ao seu alcance para protegelas? Por que motivo? Claro, isto xenera unha inseguridade terrible. Por eso non se dice 80%. Vedes que hai unha diferencia terrible. Entón, claro, todo o impacto psicolóxico, o impacto emocional que provoca isto sobre unha muller desde que é unha nena de 3 anos, onde os desexos que expresa na casa son tidos en conta moito menos que os dun irmán se o ten, onde se lle indica que non pode ser agresiva, non va a ser un marimacho, que barbaridade é esa, onde non lle enseñan a importancia que temos as mulleres no mundo mundial, na sociedade, na historia, nos procesos importantes, onde non as nomean, son alumnos todos allí, a ver niños, e tú dices, que se hai 18 nenas e 2 nenos, isto que é? Ahora, non se che ocurra decir a ver niñas, porque sería leva la clara, porque os primeiros que se devolven son os 2 nenos que hai, ou non? Sí, claro. Entón, claro, todas estas cousas colócanos nunha situación moi complicada para que se recibimos violencia directa, por exemplo,
Como se usan os espazos nunha casa? Na sala de estar da casa, quen ocupa o mellor sitio? O mellor sitio, sempre hai o mellor sitio nas salas de estar das casas. Aquí en todas as casas hai o mellor sitio, dependendo do que vayas, eu ou eu, porque sempre hai o mellor sitio. Sempre ten o mando da tele na mano. Claro, todas estas cosas, e tú dices, claro, esto evidentemente é violencia de xénero, pero que exagerada sodes. E tú dices, sí. Somos exageradísimas, xa non hai máis onde ir. Por exemplo, preto, isto é un estudo de 2013, por tanto de hoxe, de finais de 2013. Preto do 80% das persoas adultas que no país, en Galiza, están tomando psicofármacos, como sabedes, pastillas para os nervios, por hablar en lenguaje coloquial, aproximadamente un 80% son mulleres. E tú dices, como para non tomarlos. Bueno, pois os hai que tomar, tómanse, pero evidentemente esta desproporción indica que o tratamento que se fai das mulleres e dos homes nos dispositivos sanitarios como mínimo é distinto, diferente que en Portugal, diferente. Entonces, o 80% son mulleres. Por exemplo, a fibromialgia, verdad? Que agora se escoita tamén moito falar dela e tal e cual, que sabedes que é unha enfermidade altamente discapacitante porque provoca unha dor tal que a persoa vese impedida para facer cousas normais que facía antes todos os días, moitas veces, etc. E que é unha enfermidade vinculada co xénero e non co sexo, e que pertence ás mulleres primordialmente. Mais do 90% das etiquetas, digo a propósito de etiquetas, de fibromialgia cólganse as mulleres. As mulleres etiquetadas de fibromialgia están tomando neste momento unha media de 8 psicofármacos diarios, co cual están adormecidas e doilles igual. Isto é violencia de xénero ou que exageradas somos? Exageradas somos. Verdad? É que non se me parecía a mí. Somos exageradísimas. Isto é así. É unha cousa un pouquinho máis, algo máis anecdótico. É que levo, desde que empezaste a falar, pensando nunha cousa. Hai unha publicidade na radio, non hai moito radio cando vou en coche, que ofrece, non sei que banco, bueno, supoño que antes era o que era antes Caixa Nova. Bien, unha colección dunha baixela moi importante feita por artistas galegos. E dá o nome de 7 ou 8 artistas. Que exageradas somos, ninguna é unha mulher. Bárbaro. É unha tontería, pois non. Entón, as nenas, si falabas das nenas, todas somos nenas, e todas, eu fui nena hai moito tempo, pero acórdome moi ben. Acórdome cando era aquí o vitraxa dos rusos. O sea, que mira que xa choveu. Non sei se quen se acordará disso. E me acordo perfectamente que as nenas tiñamos que ter cuidado onde nos sentábamos, porque sempre había un individuo de 50, 60 anos ou 70 que aproveitaba a tocarnos por onde podía e ti non decías nada porque encima ainda vas a abrazar a ti. Entonces esas nenas somos mulleres os maiores e curiosamente que criamos nenas e tuvemos que adiestralas a que tuveran cuidado. Claro, procuramos adiestralas a que tuveran cuidado sin decirle, porque ese é un cabrón, sin decirle cuidado porque a culpa é túa, non, ese é un cabrón pero tens que protexerte. Eu recordo cando as miñas fillas eran adolescentes e se lles explicaban unhas cousas para a súa seguridade. Por exemplo, cando vaiades a levar unha amiga a casa, esperar a que entre no ascensor, non me deixe de soa, é dicir, non, que xa vai ao portal, non, espera que entre no ascensor, entón dades a volta, non vaiades unha só, todas esas coisas. O difícil que foi para min facer isto sin que dicían, é que tenes que, por que temos que ter máis cuidado? Pois porque o mundo é un lugar difícil para as mulleres. E se as mulleres aparecen moitas veces dende un punto de vista como máis débil ou pensan que son máis débiles, están perdidas. Entonces, que exageradas somos.
a que sí. A mí me encantó o que está xerando. Sí, Coño, a maior parte lembroume, bueno, esta frase tan estupenda de que esta será das Odes. Hoxe estive por a mañán nun colexio en Vigo dando unha charla sobre violencia de xénero. A verdade é que cunha anécdota bastante surrealista. E expoño na presentación, na proxección, unhas cuantas, bueno, pois frases visibilizando diferentes tipos de violencia e sobre todo as que teñen que ver co control, ¿no? Co control das mulleres. Entón expoño, por exemplo, que te pidan o móvil e revisen as túas conversas é un xeito de control. Que te pidan as contrasinais para entrar nas redes sociais, no Facebook, é un xeito de control. Que te piden unha foto, que lle envíes unha foto e que despois a comparte sin o teu permiso, tamén un xeito de control. Bueno, entón, que te chame continuadamente, si estás saindo coas túas amigas, te chame continuadamente, te pregunten con quen estás e onde estás, é un xeito de control. Bueno, pois eran rapaces e rapazas de terceiro da ESO, co cual entre 14 anos, unha cousa así, e entón preguntei que lles parecían, non? Estas actitudes, se lles parecían graves, se non lles parecían graves, e me quedei sorprendida porque a maioría dixeron que non lles parecían graves. Entón, isto ten que ver co que falamos dos medios de comunicación. Si só visibilizas unha tipo de violencia, estás tamén dicindo que outros tipos de violencia non, bueno, isto non é violencia. E de feito, moitas rapazas e moitos rapaces comentaban, bueno, é culpa dela por deixar o móvil, ou é culpa dela por enviar a foto. Rapidamente comenzaban, que eu non esgrimira a palabra culpa en ningún momento, rapidamente xa comenzaban a dicir que a culpa é dela. Sempre. A culpa é dela, pero tamén temos que unir a isto que Lidia, porque claro, evidentemente, se estamos falando de nenas de primeiro ou de segundo de ESO, estamos falando da adolescencia ou da preadolescencia. Na adolescencia comeza, de alguna maneira, a expresarse a sexualidade na súa forma adulta, porque na forma infantil expresase desde que nacen, por certo. Isto tamén daría para unha conversación importante, que non é pero vamos, en calquera caso, empeza a forma de tal. Pero claro, estas rapazas que están entrando na adolescencia e que por tanto empezan a ter novio, gustarles un chaval, non sei que, tal e cual, este outro, venen precedidas de toda unha etapa infantil na que hai unha cuestión que temos que poner encima da mesa necesariamente, que é a literatura infantil, agora mesmo convertida en cine, nomeadamente pola factoría Disney. Pola factoría Disney, ¿no? Por exemplo, eu ano pasado fixen un barrido nesta época tamén, ademais, porque tiñamos un foro en Ciencias da Educación e, por tanto, un alumnado que será profesorado dentro de X tempo, ¿no? E entre un par de grandes superficies comerciales. E entón aparecen as princesas Disney, ¿no? De xoguetes relacionados coas princesas Disney, que están na literatura, que están no cine e que evidentemente están nos xoguetes. Sabemos que os xoguetes logo implican que as nenas e os nenos fan algo que se chama xogo simbólico, que representa a vida, e tal como a construís. Vale. E entón, escollín, para ilustrar, había varias, princesas Disney, pero eu escollín unha que me dou especial mal rollo sempre desde que era pequena. Desde que era pequena eu, e tiña, polo tanto, ese conto na casa, que é Rapunzel. Rapunzel, porque Rapunzel tirabanlle dos pelos. A mí es que eso me pareció siempre terriblemente humillante. No sé cómo se puede consentir algo así, ¿no? Y entón, como a mayores de todos, con un móvil para a cuna, para o berce, de Rapunzel todo tamén. E logo seguimos por disfraces de Rapunzel, ¿no? Entón hai a versión bebé, hai un disfraz de Rapunzel que é para unha bebé, hai un disfraz de Rapunzel que é xa para unha nena un pouco de 3, 4 anos, 5, e logo xa hai un disfraz de Rapunzel chica para unha nena de 8, de 7, de 9 anos, etcétera, etcétera. Carteiras do cole de Rapunzel, vasos de beber de Rapunzel, tazas, cuncas para tomar o colacao que tomen de Rapunzel, e ya
la perversión del sistema, braliñas de Rapunzel. Braliñas de Rapunzel, entonces, vamos a ver. Están en la calle. Mira, perdona, que apunto luego aí tamén algo que o apelativo creo que es muy usado, sobre todo por papás. Nena recién nacida, princesita. El neno recién nacido, machote. Príncipe, poco. Machote. Machote. Pero sobre todo machote, pero princesita, yo creo que ahora solo nacen princesitas. En la mayoría de las princesitas. Entonces, claro, os ídolos infantis desta rapaza, que son a princesita, que evidentemente espera pasivamente a que a libere o príncipe. Normalmente a príncipe a libera con un bico, eso sí, tiene que ser muy buena, muy buena. Non vos esquezades deste detalle. Ya lo decía Ana Botella, yo lo aprendí de Ana Botella. Cenicienta soportaba el maltrato estoicamente y por eso es un ejemplo para las niñas. Ah, sí. Sí, yo no sabía eso, pero ahora ya lo sé. Cuando me lo dijo la señora Botella. Sí, sí. Se sacó un libro de Todas las contos. letras, sí, absolutamente. Vamos a hacerlo de publicidad. Esa señora, además de apellidarse Botella, le Por lo debe dar a la tanto, botella. Sí, verdad, tira del jarro, como dice los... Entonces, fixademos ben o impacto que ten para unha nena que a induzan desde os marketings publicitarios das xogueterías, de, bueno, de todo isto, a ter ese tipo de xoguetes e, en consecuencia, a xogar con eles. A ver ese tipo de películas e, en consecuencia, a fantasear con cousas desas. E enxerar logo na escola e tal, a contemplar que as mulleres non subemos nunca importancia ninguna. Claro, el beso del príncipe, vamos, nos tal. E despois, xa cando llega ao bico e a outra desperta, a Bela Durmiente desperta, a Cenicienta, pois ya queda con os zapatos de cristal, por cierto, de tacón, por cierto, tamén, para toda a vida, etcétera. Entón pon o conto, e se casaron e fueron felices e comieron perdices. Que dices tú? Todos os días comían perdices. Ya para empezar. Que máis cociñabas? Que empregaba despois de cociñarlas? Claro, porque despois empezan os problemas. Cando casaron e botaron 8 días festexando a cousa. E despois, e el noveno día, que empezou a pasar? Vale, eu que non son partidaria, nunca fui, e ahora menos, que cada día soy masacrata. Eu que nunca fui partidaria, repito, de retirar das bibliotecas de ninguna parte ese tipo de contos, porque logo os leen por aí sin supervisión, además, porque isto é así. Vamos, eu imagínome con 8 anos a miña nai ou meu pai retirando eso de tal cosa e salir cagando hostias a casa de alguna amiga, a leer la historia de que ponía el ojo para que mo quiten de diante, ¿no? Entón non son partidaria de retirar nada de todo eso de librerías. E se a nena se empecina en ir ver a Rapunzel ao cine, vamos al cine a ver a Rapunzel. Eso sí, despois facemos, como decían na nosa casa cando eran pequenas, despois facemos unha asamblea. En a asamblea comentamos a película. Como todo o mundo ten dereito a preguntar cosas, eu tamén. E yo pregunto muchísimo, ¿no? E entón aí é a instrumentalización. Isto forma parte das alternativas, pero vamos, para ir sabendo que eso está aí e que é importante instrumentalizalo, non simplemente ler o conto, mercar o disfraz, que xoguen o que queiran e non facer nada ao respecto. Isto é unha deixación de funcións irresponsables desde o meu punto de vista, e no cole igual. Pero que ocorre? Pois que o profesorado do cole, homes e mulleres, non hai escolleita, salvando excepcións que as hai, o profesorado do cole, as educadoras da escola infantil, bueno, toda esta xente que ten competencias no sistema educativo formal non ten formación específica en xénero e moito menos en todo este tipo de cousas, o cual é outra sorte de violencia estructural, co cual se está incumplindo sistemáticamente a Lei Integral de Protección contra a Violencia de Xénero estatal, que indica que todos os niveis educativos, absolutamente universitario tamén,
e especialmente o universitario vinculado con certo tipo de profesións que van ter que ver logo con este asunto, teñan formación específica en xénero. Entonces, la ley es una mierda desde mi punto de vista e desde de ella, a que sí. E ainda encima non se cumpre, o sea, o pouco que se pode rescatar desa lei non se cumpre. Claro, chega un punto en que tú dices, pero de onde tiramos? Porque claro, logo as profesionais do xornalismo, por exemplo, din que elas, María, que, bueno, elas moitas veces traballan para medios de comunicación que en realidade son empresas, e ya cando se mete el capitalismo por medio é tremendo, ¿no? E teñen as súas liñas editoriais, pero dentro da marxe que teñen para informar non saben como facelo, nin as provén de recursos para que o poidan facer. O sea, por exemplo, na Facultade de Ciencias da Comunicación de Compostela, da USC, só hai de formación en xénero e en tratamento informativo dos temas de mulleres, etc., hai un monográfico de 20 horas anuais que organiza Cidacón, que é un ente en principio que está fora da universidade, o sea, que colabora ca universidade pero que non pertence á universidade. E entón a xente vai a que quere ir e a que non quere ir non vai, e así estamos tirando con esta historia. Profesionais da saúde que van recibir mulleres que teñen unhas repercusións importantísimas, físicas tamén, e emocionais desde logo, da violencia de xénero, recoñecidas pola propia OMS, que ten un catálogo. Como comprenderedes, a OMS non é nada sospeitosa de ser feminista, ni nada de todo eso. E ten un catálogo de trastornos físicos, psíquicos e sexuais das mulleres pola situación de violencia que sufren. E non precisamente pola situación de violencia física que sufren, tamén desa, non? Pero de todas as demais. E entón venen as profesionais da saúde e tampouco saben como explorar nin como abordar iso, E logo, dale. Estaba pensando noutro sector co que comezamos a traballar, que son os abogados e as abogadas do turno de oficio. O turno de oficio, bueno, para acceder ao turno de oficio de violencia de xénero, teñen unha formación de 2 días. Para xa esta matina, non? 2 días, para formar parte deste turno de oficio que te chaman só para atender casos de violencia de xénero. Pero neses 2 días estivemos a falar con a asociación de abogadas e abogados, nos comentaron que só traballan temas procesuais, que teñen que ver co proceso judicial de casos de violencia de xénero. En ningún caso traballan nada relacionado co concepto de violencia de xénero, coa situación psicolóxica na que están as mulleres coas que van a estar, bueno, coa espiral da violencia, con nada, en absoluto. Neses 2 días non teñen ninguna formación específica sobre violencia de xénero. E todo eso que non existe, non o hai, e o pouco que hai é organizado por entidades diversas non vinculadas coa universidade, institucionalmente falando, sae claramente expresado na Lei de Protección Integral. Non se tocou, desde o día que se aprobou e salieron todos en la foto que era o que querían, creo. E tal igual, non se volveu a falar do asunto. Canto se aprobou? Fai 10 anos. Sí, fai 10 anos a lei. 2004. Sí. Quería engadir, como está falando do sistema judicial, aquí hai un servicio de mediación, pero é, de verdad, a miña experiencia é patética, tremenda. Eu levo 10 anos separada e este ano pedimos divorcio.